Bueno, boas tardes a todos. Imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente do día de hoxe previa ao pleno ordinario do mes de febreiro. Señor secretario, temos quórum? Temos. Moi ben. Primeiro punto, a acta anterior correspondiente á ordinaria do día 18 de xaneiro de 2018. Algúnha cousa que alegar ou aprobámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Punto número 2, moción de democracia ourensana relativa á recuperación das marxes do río Loña e do río Miño no entorno de Ourense como paseo fluvial. Ten a palabra o grupo propoñente da moción. Gracias, Presidencia. Primeiro de todo, pedir disculpas polo timbre de voz, que non é precisamente o de Caruso. Como dou por suposto que leron a exposición de motivos, na que se fala da conveniencia de mellorar ou de construir paseos fluviais ao longo do río Loña, involucrando tamén a outros concellos e tamén ao longo do río Miño, vou pasar directamente a ler as propostas. Que a Deputación impulsa o acondicionamento dos paseos fluviais no Loña e no Miño, aportando os fondos necesarios e medios materiais e humanos precisos aos concellos involucrados. Punto 2. Do mesmo xeito, solicitar da Deputación apoio activo mediante labores de asesoramento normativo, técnico e de coordinación entre os mencionados concellos, a Confederación Hidrográfica e outras entidades públicas ou privadas que tamén poidan verse involucradas. Gracias. Moi ben, gracias. Algúnha aportación ou intervención por parte dos grupos? Ninguna. Pasamos entón a votar. Votos a favor desta moción? En contra? Reserva? Moi ben, moitas gracias. Punto número 3, mocións de urxencia, non me consta. Punto número 4, rogos e preguntas. Sí, Isabel. Boa tarde. Respecto a unha pregunta que lle fixéramos á señora presidenta fai un par de meses atrás, e vemos repetindo en todas as comisións de termalismo, sobre a execución do plan termal, daquelas fai 2 ou 3 meses, que se nos había contestado por escrito que era alrededor da execución do plan termal dun 54%, cando na seguinte comisión a miña compañeira solicitou que se ampliara esa información no sentido de que se detallaran as actuacións que se levaban feitas hasta dita data. Bueno, ahora xa rematou o ano e, bueno, creo que agora as súas actuacións xa estarán todas registradas e o que pedimos é que se nos detalle exhaustivamente todo tipo de actuacións que se fixeron no plan termal. Vale, pois con respecto a iso, na comisión anterior deraselle conta con respecto ao ano 2016 e agora paso a ler un informe do que lle vou a dar copia, que é do grau de cumprimento do plan e a data a finais de novembro do 17. Das 71 actuacións que contempla o Plan Ourense Termal, 75, se contamos as propostas que están subdivididas, a día de hoxe están en execución ou completadas 43, o que representa un grau de desenvolvemento de máis do 57,3%. A elas hai que engadir outras 8 actuacións que están en fase de estudo. Nos primeiros 11 meses de 2017, os grandes fitos foron o anuncio dunha nova lei que regulará as augas termais de uso lúdico en Galicia, a apertura do balneario de Caldas de Partovia, a finalización das obras de acondicionamento da nave lateral do mosteiro de San Clodio para a espavinoterapia, a contratación do servizo de monitorización e avaliación dos recursos hidrotermais da zona das Burgas, primeiro paso para determinar a auga que podería destinarse ao futuro balneario de Ourense, e o impulso ao Pacto Termal Español, coa articulación dunha proposta inicial que foi presentada na Asamblea Nacional da Sección de Vilas Termais da Federación Española de Municipios e Provincias. Continúas apoiando o coñecemento, investigación, difusión e promoción da cultura e dos recursos termais, salentando ademais dos avances no campus da auga, a organización do Workshop Internacional de Water Age na Eurocidade Chaves Berín e a elaboración do libro Ourense, Provincia Termal, que será publicado próximamente. O ano 2018 suporá unha oportunidade clave para a promoción no marco internacional, posto que a cidade de Ourense acollerá durante o outono a celebración da Asamblea Xeral da ETA, Asociación Europea de Cidades Históricas Termais, o que permitirá presentar a provincia termal as máis de 40 cidades pertenecentes a 15 países diferentes que integran esta rede. Paso e doulle copia para que quede no seu poder deste informe.
Bueno, esta é unha descripción dos obxectivos do plan termal, o cual me parece moi ben, moitas gracias por aportarmo, pero o que me estaba referindo concretamente era o detalle das inversións do plan termal, as inversións do plan termal, que se me faga unha aportación detallada donde fora en cada concepto donde foi empregado os presupuestos que estaban destinados, por exemplo, na potenciación do termalismo como balnearioterapia, tanto en este balneario, no outro balneario. Para o programa de viaxe en tren, tamén outro programa que había por aí, pois tanto se destinou a isto, tantos diñeiros, tanto, e así sucesivamente, é dicir, para saber o presupuesto, como está distribuído, a quen se lle adjudicou, a que empresas e en que conceptos está distribuído o porcentaxe determinado de cada cuantía. Non sei, o que fixemos foi unha relación das actividades e tamén me imagino que poderá solicitar o acceso ao expediente se quere ver cuestións máis puntuales ou máis concretas, non? Sí, bueno, vale, pero se me pode facilitar por escrito todo eso que estou pedindo, pois me aforraría o ter que dispoñer de tempo público para poder explicar. Ten xente no seu grupo seguramente que lle pode acceder ao expediente e facerlle un resumo. Temos, gracias a Dios, como dicen por aí, temos xente de abondo aquí nesta Diputación, auxiliares administrativos que seguro que poden facer este traballo e facilitarnos esta información. Digo, señora Presidenta. Bueno, quer dicir, nós aí fixamos referencia ao que nos pedían, e quer dicir, poden pedir acceder ao expediente e aí están toda a información. O que pasa é que son varios expedientes. Non hai un expediente do plan termal. De cada cousa que aparece reflexada, pois pedir información. Cada actuación destas, efectivamente, pois ten distintos expedientes en distintas unidades. Bueno, entendo que é un resume desglosado por conceptos e contías. Exactamente. Eso que entendín eu, non? Moi ben. Algúnha outra cuestión? Gracias. Nada. Non hai nada máis? Bueno, pois entón damos por rematada esta comisión. Moitas gracias.